A polémica levantada polo anuncio da celebración da segunda festa do Albariño de Cuxafen irá ao pleno Cambades. O edil de Cambados Pode presentará unha moción para pedir o apoio do equipo de goberno á cita. A pedirlle á alcaldesa e ao equipo de goberno é que non se opoñan a que o Centro Gallego de Cuxafen celebre esta segunda edición do Albariño e que o Concello de Cambados tamén colabore e participe na medida en que considere. Esta semana o Bipartito de Cambados anunciou que tomará medidas contra o Concello de Vilanova se non renuncia a usar a denominación Festa do Albariño para esta cita. Segundo a Valvarela, a marca non está rexistrada a nivel internacional. Efectivamente, a Festa do Albariño é unha marca rexistrada na Oficina de Patentes Española e que non ten cobertura nin ten protección no resto de países da Unión Europea. É dicir, que o Centro Galego de Cuxafen pode organizar a segunda Festa Internacional do Albariño en Alemania sin ningún tipo de repercusión xurídica nin legal. En canto ás críticas dos seus excompañeiros polo seu papel na organización, o edil de Cambados Pode defendeu que simplemente é un colaborador na preparación da cita, que depende do Centro Galego de Cuxafen, algo no que tamén insistiu o alcalde vilanovés, o outro implicado na polémica. Cando fagan unha rueda de prensa, que se informen, que se preparen antes, que se asesoren cos técnicos, cos asesores xurídicos, porque fan un ridículo internacional que o que fan é ridiculizarse eles mesmos e ridiculizan a todo o sector e a todo Cambados. E eu lles quero decir que son unha pandilla de incompetentes e ineptos. E se non están preparados e se non valen para a política, o mellor que poden facer é dimitir e dedicarse a outra cousa, porque o ridículo é internacional. El apoyo nuestro a la fiesta que organizan los inmigrantes gallegos del Salnés, de Vilanova y de Cambados en Cuxafen, nuestro apoyo va a seguir siendo total y absoluto, sin entrar en polémicas. Apoyaremos el evento, se llame como se llame. Tamén defendeu que os organizadores escolleran a aval para organizar a cita coas adegas e negou que este a empregar a festa como unha arma contra o seu partido na comarca. Ese tipo de declaraciones las analizo en consulta, ¿eh? Las analizo en consulta, es que hablamos. A ver, yo me llevo bien con toda la gente del PP de la comarca, pero si con Luis Aragunde no es que me lleve bien, es que es amigo mío. O sea, es una tontería.